O Grupo Parlamentario de Enmarea, a iniciativa das súas deputadas Luca Chao e Ángeles Cuña, presentou unha proposición non de lei para o seu debate no Pleno do Parlamento relativa á necesaria restitución dos libros de texto no Colesio Santa Baía de Boiro. Considerando indispensable que o alumnado galego de primaria conte con libros de texto, Dende Enmarea reivindican a sustitución dos libros de texto no Cei Santa Baía de Boiro paisenais deste centro educativo levan dous meses reivindicando a sustitución destes libros de texto para terceiro e quinto de primaria, dado que os existentes son do ano 2009, uns libros bellos e obsoletos que dende a AMPA do centro se negaron a distribuir entre o alumnado. Libros, ademais, que son insuficientes para os 120 alumnos e alumnas que cursan estes dous cursos, e dos que non se poden mercar máis porque están descatalogados. Dende en Marea lembran que dende o 2009 o Partido Popular suspendeu o sistema de préstamo universal de libros de texto, sustituindo por un modelo de asudas parciais o alumnado como gratuidade solidaria, un sistema que, segundo explican, acabou sendo máis caro que o sistema de préstamo, obrigando ás ampas, concellos e centros educativos a suplir a labor do goberno mediante bancos de libros propios, e xerando numerosos problemas na súa implantación. Dende en Marea afirman que, de acordo cos cálculos efectuados, se resolvería o problema dos libros no CEI Santa Baía cun investimento de 10.000 euros, que a día de hoxe a Consellería se nega a asumir. Ante esta situación, o Grupo Parlamentario de Marea presenta unha proposición non de lei para instar ao Goberno galego a dispoñer a partida orzamentaria necesaria para renovar os libros de texto do Colesio Santa Baía.